tarde a todos. Benvidos e benvidas ao Salón de Plenos do Concello de Moaña. É unha honra para nós poder acoller aquí este acto para apoiar, para solidarizarnos co pobo palestino e máis despois das últimas, digamos, dos últimos atentados de Israel, do Estado israelita, perpetrados contra o pobo palestino. Nas últimas semanas se cobraron as vidas de moitísimas persoas. Hai unha cuestión importante. Moaña sempre foi un pobo solidario, non íamos ser menos respecto da causa palestina. Temos a honra de recibir xa por segunda vez aquí a Fayed Badawi e tamén por primeira vez a Alejandro Rueter. Desculpade. Todo gracias a organización do Ateneo de Moaña, da man do Ateneo de Moaña, que nos trae esta, e tamén da Asociación Galiza con Palestina. Entón, eu non quería demorarme máis, só agradecer a vosa presenza e quedar a vosa disposición para calquera cuestión que podades precisar a respecto deste tema ou de calquera outro. E xa vou a pasar a palabra realmente ás persoas que son protagonistas. Vai a tomar a palabra en primeiro lugar Xosé Collazo en nome do Ateneo de Moaña para presentarnos máis amplamente as dúas persoas que van a protagonizar o acto de hoxe. Así que, sen máis, Xosé, tes ali o micrófono